Bueno, primeiro de todo, Pablo, valoración un pouco xeral do partido. Bueno, creo que non fixemos o mellor partido da tempada, creo que tamén estivemos a piques de conseguir o empate ou incluso a victoria, porque tivemos ocasións suficientes, pero bueno, seguir traballando, mellorando, corrixir os erros e a por máis. O encontro foi como de menos a máis, non? Que pasou nesa segunda parte? Bueno, creo que, non sei, se máis intensidade ou igual estábamos máis incómodos na primeira metade e tratar de, como che digo, corrixir os erros e tratar de o seguinte partido levar os 3 puntos. E valoración tamén un pouco persoal, porque parece que Europa se che dá ben, non? Con outro gol máis no teu marcador persoal. Valoración diso? Bueno, traballo todos os días para que estas cousas estén máis cerca de que se den, entón contento por todo o que pode aportar o equipo e obviamente moi contento polo gol, pero creo que temos que mellorar, como che digo, a imaxe do equipo no día de hoxe e traballar para corrixir e tratar de conseguir todas as vitorias posibles. E foi unha viaxe longa para o equipo, pero tamén para a afección que tivo que chegar ata aquí. Que valoración faz tamén, que mensaxe lles das a todos eses siareiros que estiveron hoxe aquí? Pois agradecerlles inmensamente o que fan por nós, as viaxes que fan, que é unha viaxe un pouco complicada de moitas horas e miras está o estadio con moitísima xente do Celta e agradecerlles o apoio e que non paran de berrar e de animar, eternamente agradecido. E por último, xa centrados no próximo partido do domingo contra o Español? Sí, centrados en conseguir os 3 puntos na casa e a por eles. Bueno, primeiro de todo, Angelito, enhoraboa, non? Por ese debut en Europa Liga, ademais, que significou para ti? Bueno, moi contento, a verdade. Sí que é certo que non foi o debut soñado, quería pensar na victoria, pero bueno, moi contento e agradecido pola oportunidade. Non foi o soñado, pero o faz en Europa e tamén cunha oportunidade case de gol. Como viviches ese momento na área? Bueno, sí que é certo que estaba a 1 metro da portería e cando fallei dixen non mo podo creer, pero bueno, a axuda dos compañeiros a verdad que me serviu de moito e moi contento. Como viches a esos compañeiros? Que valoración faz deste partido? Bueno, creo que a primeira parte sí que é certo que estuvimos un pouco despistados. Creo que na segunda nos faltou un pouco de tempo para poder remontar este partido, pero creo que o orgullo que tuvemos para sacar o 3-0 e ponos 3-2 no marcador foi moi importante. E por último, unha mensaxe para a afección que estivo aí animando tanto a ti persoalmente como a todo o equipo nunha viaxe tan longa como esta, que lles queres dicir? Bueno, darlle sobre todo as gracias. Ao final é unha viaxe que non é fácil, estamos bastante lonxe da casa e sobre todo se escoitaba a eles e non un equipo rival, eso dice moito deles. Moitas gracias. I think it's a tough and a good game. I think we as a team wake up a little bit too late, and that's why we come a little bit behind. I think the second half is a really good half from us. We have most of the ball and we control most of the game, which I think it should be. Yeah, it seems that the team went from less to more. What changed in that second half? I'm not sure. I think it's just everybody woke up a little bit, everybody gave 100% and the little extra, and also when we got the first goal, it gave us that extra boost to go for another one, and unfortunately it was not enough for today. And a goal for you, congrats. How do you feel this moment? No, I'm very happy to score my first goal for Celta in the official game. It means a lot for me. So personally, I'm extremely proud and happy, but yeah, and I couldn't do this without the help from my teammates and everybody around. So it means a lot. And for finish, a message for the fans to support today at this match. No, as always, the fans does everything for us. They travel all the way here to Bulgaria to support us, and I think they are our 12th man on the pitch. Without them, it would not be so fun, you know. So I think we have to keep reminding that, remember that we play for the fans because we love them. So.